Ola! Bueno, neste vídeo quería solamente facer unha pequena videoreseña ou crítica sobre un libro que a verdade é que despertou de novo o meu interese pola mitoloxía artúrica. O libro do que estou falando é Morgana en Esmelle, de Begoña Caamaño. Begoña Caamaño foi unha escritora e xornalista viguesa que naceu en 1964 e faleceu en 2014. Deixounos poucas obras, pero son moi memorables. A primeira delas sería Circe ou O pracer do azul, que se publicou en 2009, e a segunda, que é da que vou falar, é Morgana en Esmelle, que se publicou en 2012. Morgana en Esmelle obtivo bastantes premios, como sería o premio Ángel Casal de obra de ficción ou o premio da Asociación de Escritoras e Escritores de Lingua Galega á mellor obra narrativa. A historia é contada por 4 narradores. O primeiro deles sería Felipe de Amancia, que é un dos paxes do mago Merlín xa nos últimos anos da súa vida, cando está vivindo na súa casa en Esmelle, que narra a súa experiencia en terceira persoa, no que correspondería á liña temporal do presente. O seguinte narrador sería Merlín, que conta dende a súa experiencia mediante a súa conciencia. De feito, os seus capítulos chámanse Dende a conciencia de Merlín. O seguinte narrador sería un narrador obxectivo en terceira persoa omnisciente, que corresponde ás Crónicas de Avalon. Por último, temos un narrador en primeira persoa, que sería Morgana. A historia está constantemente intercalando narradores e, polo tanto, liñas temporais. Por exemplo, comeza falando Felipe de Amancia unha vez que o resto de personaxes xa non están, polo tanto, solamente pode falar pola súa experiencia, así que o resto ten que contarse por medio de flashbacks. Ordenando cronolóxicamente toda a trama, obtemos a historia completa da vida de Morgana. Contanos que Morgana naceu no seo dunha familia nobre, que a súa nai e o seu pai vivían en Pendragón, e o seu pai foi asesinado polas tropas inimigas. O xefe destas tropas, por medio de artimañas do seu mago conselleiro Merlín, deixou embarazada a Igraine, que é a nai de Morgana. Desta forma, os invasores e os inimigos instauráronse no seu castelo. Nace o fillo de Igraine do xefe inimigo. Contanos como medra con el Morgana ata a chegada da druida Viviana, que sería a súa tía. Ten un conflito de ideas moi grande con Merlín, tamén unha historia pasada que conta nas súas memorias da súa conciencia, porque ela quere instaurar unha república en Avalon e en Camelot, mentres que Merlín quere poñer como a rei absoluto a Artur, que sería o irmán de Morgana. Desta forma, uns anos máis tarde, Viviana levase consigo a Morgana para enseñarlle os seus coñecementos, e Merlín levase a Artur consigo a Camelot para que se convirta en rei. Uns anos máis tarde, Morgana é chamada a Camelot pola boda do seu irmá con Xenebra, que sería un personaxe que normalmente é moi coñecido. Xenebra é a filla duns nobres, educada de forma moi católica, que Merlín quixo que se casara con Artur. De maneira que Morgana parte ata Camelot e ali encontrase de novo co seu irmán. Despois, nunha serie de pequenas tramas que acontecen ali, acaban dormindo xuntos provocando un grande escándalo, polo que Morgana ten que fuxir. O que pasa é que quedou embarazada, como logo conta, tivo un fillo que rematou asesinando ao seu irmán Artur. Tempo despois, xa no que sería a historia que conta Felipe, Morgana aparece na casa de Esmelle de Merlín, onde estaba vivindo con Xenebra e os seus servintes, e o seu paxe, que sería Felipe. Todos pensan que, bueno, vai haber grandes trifulcas, porque Morgana e Xenebra non poden nin verse, especialmente Xenebra non pode ver a Morgana, e bueno, procuran que non queden elas soas. Porén, nun momento que por un descuido quedan soas, resulta que non se pelexan, senón que ao contrario conseguen quitar as súas diferencias do medio. O libro termina con Morgana índose da casa de Merlín para morrer soa, o sea, pasar o final da súa vida en soidade, facendo unha pequena reflexión de toda a súa vida en primeira persoa. Os personaxes principais da historia, como xa comentei na trama, serían os seguintes:
Morgana, que a protagonista está bastante atormentada polo seu pasado e nos últimos anos da súa vida ten unha grande infelicidade, e ademais é un personaxe moi ambiguo, como deixa ver todo o libro. Merlín, que sería o mago, que todas as lendas deixan ver como un personaxe fantástico, que en realidade este libro tamén nos mostra que non é totalmente desa forma. Artur, que sería o irmá de Morgana e o rei de Camelot. Xenebra, que é a muller de Artur, tamén é un personaxe con as súas luces e sombras. E, por último, Viviana, que mostra máis este libro que a mitoloxía artúrica, porque é un personaxe bastante dado de lado. En canto á ambientación deste libro, está situado como nos mitos artúricos, en Britania, Camelot, etc. E tamén mestura moitas localizacións de Galicia, como serían Esmelle, que está preto de Ferrol, onde está a casa de Merlín, ou Compostela, que he mencionado cara ao final da obra, de maneira que enlaza as raíces celtas de ambas localizacións. Este libro fainos reflexionar bastante arredor dos mitos artúricos como os coñecemos dende os inicios. Realmente, fainos pensar que non son mitos en absoluto que mostran a igualdade entre homes e mulleres. Por exemplo, Morgana é considerada como a mala da historia, simplemente porque se considera que seduciu a Artur, cando en absoluto é así. Por exemplo, este libro mostranos dunha maneira un punto de vista diferente, que sería que en absoluto ela seduciu a Artur, senón que ambos estaban namorados e decidiron pois ter unha relación, pero non é totalmente culpa da muller en ningún momento. Ademais, por exemplo, mostranos que Merlín, que é un personaxe que nos mitos artúricos é considerado fantástico, ten moitos texemanexes ao longo da historia e traizou a bastantes persoas só para acadar o obxectivo que el quere. Viviana, que é un personaxe que nos mitos é considerada unha bruxa, este libro mostra como unha muller de ideas claras, unha sabia e unha druida. E, por exemplo, Xenebra, que sempre é considerada tamén na historia como unha muller fantástica, pois, bueno, podemos ver que non é totalmente así, porque ela tamén ten as súas luces e as súas sombras. En conclusión, pareceume un libro que aporta un punto de vista totalmente distinto aos mitos aos que estamos habituados. Pareceme moi orixinal, dende logo que fai reflexionar sobre o que estamos acostumados a escoitar. En canto a quen recomendaría este libro, pois a verdade é que a todo o mundo. É dicir, gustoume moitísimo, sinceramente pareceume que os personaxes teñen unha grande evolución ao longo da trama, nos seus pensamentos, en todo. Bueno, na recomendación, pois recomendaría a aquelas persoas interesadas no mundo artúrico, evidentemente, porque, bueno, pois, como xa dixen, aporta un punto de vista distinto. Tamén aos que non estean, porque, bueno, sempre podemos descubrir intereses ocultos que non coñecíamos que poderían gustarnos, como sería este tipo de mundo medieval. Por último, teño que dicir que eu lín o libro en formato digital, grazas á Rede Pública de Bibliotecas de Galicia, cousa que agradezo moito e tamén recomendo. Moitas grazas e sigamos lendo. Adeus!